150 persoas achegáronse onte á sede da Asociación de Xubilados de Chantada El Enjambre para participar nun xantar de confraternidade. Un número moi superior ao previsto pola organización do evento, que agradeceu a asistencia de todos os comensais. Maravillosa, demasiado boa, non contábamos con tanto abundante de xente que pensábamos máis ou menos a mitad, pero houve 150 personas, do cual estamos moi agradecidos a todos os socios pola colaboración que tuveron. Esperemos que para a próxima sea mellor ou polo menos igual. Gracias a todos os de Taboada, os de Xián, aos gaiteiros do convento, a todos en xeral, que se comportaron de maravilla e foi unha comida estupenda. Penso que todo o mundo iría contento para que volvan. Seguro que sí, e máis se volven a facer un cocido como o de onte, onde non faltaban ningún dos ingredientes típicos do prato, como cachucha, lacón e chourizos, entre outros. Xantar do que deron boa conta todos os convidados, entre os que se atopaba o alcalde chantadino e outros representantes da corporación local. Unha comida que dixeriron con baile ata altas horas da madrugada. Hasta as 3 da mañá estuvemos, sin parar. Que marcha? Marcha, hombre, como sempre. Bueno, o sea, en definitiva pasaron moi ben todos, non? Moi ben, moi ben, moi ben. Esperamos que para a próxima pasemos igual ou mellor.